O rexedor sonense mostrouse moi satisfeito da xuntanza mantida co titular do goberno autonómico. A reunión tiña como principal finalidade abordar diversos asuntos de interese para o municipio, co fin de axilizar o seu proceso de execución. Unha delas se cadra o máis avanzado é a construción do novo colexio de Portosín, que irá aparellado á remodelación que a demarcación de costas ten previsto realizar na praia de Coira, e que incluirá tamén o derrube do actual centro educativo ali emprazado. Nos estamos ahora co plan especial, que xa está aprobado provisionalmente. Temos o informe de calidade ambiental xa pois aprobado e vamos a remitilo agora a Dirección Xeral de Urbanismo para que nos aprobe este documento e así xa pois ser capaz de poñer os terrenos a disposición pois da Consellería de Educación para que empezar a redactar o proxecto. Nós queremos intentar chegar a un acuerdo cos propietarios dos terreos, si chegamos a un acuerdo mellor, porque vamos a poñer toda a nosa parte, e se non teremos que ir a expropiación. E tamén, polo que me informan de costas, porque este sabes que é un proxecto a tres que participa en tres administracións, que é a do Estado, a Consellería de Educación a través da Xunta de Galicia e o Concello de Porto do Son, e polo que me comentou Rafael Emil, que xa está adxudicado pois, o proxecto de demolición. Nós queremos retirar este colexio, recuperar esta contorna, pero xa nos pide acondicionar todo o que é o paseo de Coira. A xuntanza co presidente da Xunta trouxo tamén avances importantes en canto á construción do novo centro de saúde na localidade, outra das prioridades do goberno sonense. Feijóo trasladoulle ao rexedor que será unha obra prioritaria para a Xunta, permitindo así mellorar as prestacións do actual dispensario. Agora, neste momento, intentando xa conseguir os terreos, temos dúas ubicacións, a ver onde un xa serían terrenos municipales e outros teríamos que facernos cos terreros, que xa temos un aproveitamiento do 10% en esa superficie, ¿no? E a veces somos capaces de chegar a un acuerdo co propietario e tamén poñer os terrenos a disposición da Consellería de Sanidade para tamén redactar este proxecto. Na xuntanza, a que tamén asistiu a tenente de alcalde, María Maneiro, tratáronse tamén outros asuntos de interese, como a marcha das obras de mellora da fachada marítima de Porto do Son, nas que a Xunta está a investir preto dos 5 millóns de euros, ou novos proxectos de saneamento, como é o caso dos previstos para Queirú ou San Pedro.